Señor vicepresidente, primero, Sura. Losada Álvarez, Abel Fermín. Jorquera Caselas, Francisco Jesús. Sí, prometo por imperativo legal que comprometome a defender los derechos sociales y nacionales de los pobres. López Abella, María Susana. Ben, creo que o primeiro acto desta legislatura merece unha valoración crítica. O Parlamento galego é un Parlamento plural e, en cambio, o Partido Popular e o Partido Socialista optaron por unha conformación da mesa bipartidista que non reflite a pluralidade real existente no Parlamento galego e existente na sociedade. Para o Bloque Nacionalista Galego, nesta legislatura vai ser unha prioridade que o Parlamento Galego sexa, de verdade, a institución central da vida democrática en Galiza. Por tanto, imos esforzarnos en levar a voz da rúa ao Parlamento, en trasladar tamén os debates e as propostas que se discutan no Parlamento á rúa, e imos esforzarnos en facer unha oposición firme, contundente ao Partido Popular, unha oposición tamén propositiva que demostre con propostas alternativas sobre a mesa que son posibles outras políticas, políticas que sitúen por diante a defensa dos intereses nacionais de Galiza, a defensa dos intereses e das necesidades da sociedade, dos dictados dos grandes poderes económicos, que demostren, por tanto, que é posible outras políticas, que é falso o discurso do Partido Popular de que as súas políticas son as únicas posibles.